Porque se algo caracterizou a maior parte dos conflitos neste ano foi a participación das mulleres. Non é casual que así sexa. Primeiro, porque sobran os motivos para o conflito nos sectores máis feminizados, caracterizados, como sabedes, por unha maior precariedade. Mas tamén, fundamentalmente, porque o traballo do feminismo de clase, que reivindicamos e practicamos desde o noso sindicato, está a dar os seus froitos. Este é o feminismo do 99%, o que pon en evidencia máis o chan pegañento que o teito de cristal, que enuncia que a entrada dunhas no traballo remunerado, co conseguinte abandono dos cuidados no fogar, non debe asentarse na sobreexplotación e na precariedade doutras. Seguimos sendo as mulleres que empadecemos a non consideración das tarefas de cuidados como actividade laboral. O caso máis paradigmático, o das empregadas do fogar, que aínda carecen dos dereitos máis elementais como traballadoras. Botamos abaixo aquel maldito preacordo grazas á presión social que lles impuxemos dende a CIGA. Estivemos e estamos aquí e volveremos a sentarnos a defender o noso e teranos en fronte. Quédanos moita loita por diante e demostramos que a loitadoras non nos gaña ninguén. Nada o explica mellor. O SAF non se vende. O SAF se defiende. Otorgar o premio ás traballadoras da conserva é merecidísimo e, desde logo, todos son nosos parabéns por o exemplo da loita de mobilización que demostraron e o que sacaron despois de anos e anos de un convenio sumido na precariedade e, precisamente, na demostración de como a versión do diálogo social elevado á negociación colectiva tiña enterrado moitos dos dereitos laborais, especialmente das mulleres. Como sabedes, unha das principais características do sector conserveiro é que se trata dun sector amplamente feminizado. Este convenio é unha mostra de que, da mesma maneira que foron as mulleres as que fixeron chegar ás diferentes empresas do sector aonde están actualmente, tamén son elas as que, coa súa capacidade de loita, van a conseguir melloras nas súas condicións e ser tratadas en termos de igualdade. En definitiva, e como ben sabemos os membros e membras deste equipo que se ten aprendido a patronal deste sector, a loita continúa. Moitas gracias. Estas compañeiras conseguiron derrotar un xigante e a súa loita acadou recoñecemento internacional. Son comisións EUCT, demostraron unha vez máis que están única e exclusivamente ao servizo das grandes empresas. Ainda nos queda camiño por diante as traballadoras de Inditex. E sabemos, e grazas a esta loita, nos queda claro que só desde Galiza e coa CIGA vamos a ser capaces de poder seguir avanzando. Dependentas en loita, coa CIGA, a loita continúa. O conflito da folga do metal da provincia da Coruña, que foi un conflito no que a CIGA, na dinámica da mobilización, conseguiu dar solución en xustiza ao que en 2017 quedara enterrado pola traición do UGT Comisións. É a mostra palpable de que caloita se pode conseguir asinar un convenio por parte desta central sindical sin rebaixa, reivindicando os nosos principios de garantía de IPC real, revisión salarial e, ainda por riba, como se dixo, afondando e gañando dereitos. Por lo tanto, insisto, agradecemento en nome de todas as traballadoras e traballadores do sector e demostrar que a loita é o único camiño, máis nada. Gracias á súa labor, a ese traballo incansable a favor da clase traballadora e pola justicia social e pola soberanía do noso país, distintas generacións de sindicalistas aprendimos con él todo o que significaba a loita nacionalista e de clase. Por lo tanto, solo me queda decir que si é certo que a loita e a organización é o camiño do bo traballo sindical, que a ilusión, a forza e a pasión que el puña no seu traballo sindical nos acompañe. A loita continúa. Porque nos condenamos sin complexo de ningún tipo e con toda clareza a apoloxía do belicismo, como dicimos, pero condenamos o lamentável papel da Unión Europea, do goberno español, non só sendo servís criados de Estados Unidos e da OTAN, sino tamén por estar
enfrascados no envío de armamento e nunha política de destino millonario de euros e euros e de millóns de cartos públicos nun momento onde as maiorías sociais están necesitadas, estamos necesitados de políticas públicas ao servizo precisamente de dignificar as nosas condicións de vida. E neste contexto, onde ademais a carestía da vida e a inflación está a servir de coartada, precisamente utilizando a guerra para que o capital teña millonarios beneficios, nese contexto fai para nós máis criminal, sí, máis criminal, máis criticable, máis absolutamente rexeitável unha reforma das pensións, como a que se quere levar adiante. E que ben poñer, entendemos nós, o peche a un círculo de demostración da renuncia. Da renuncia de case todo ou de todo por parte do UGT de Comisións. Mentre que en Francia, hoxe, se está protagonizando mobilizacións dentro de unha secuencia de folgas contra a reforma das pensións, no Estado español fan exaltación dunha reforma das pensións que significa acabar de consolidar a reforma do 2011, que significa ampliar o período de cálculo do que xa tiñamos de 15 a 25 e non impedir que o aumento aos 67 anos continúe e, polo tanto, continúe tamén con todo ilo unha caída das pensións e, polo tanto, un abrirlle negocio ao capital que leva anos buscando precisamente amedrentar ao conxunto da sociedade, amedrentarnos ao conxunto da clase traballadora, para que o pouco aforro que podamos ter o destinemos a planes privados de pensións, desmantelando o sistema público de pensións para convertirlo nun sistema de beneficencia. E nese contexto, quen fabrica, quen facilita que a dereita avance son quen fan as súas políticas. É precisamente os gobernos como que temos no Estado español que non permite. E neste momento tan difícil, nós hoxe o que fixemos foi volver de novo a insistir na necesidade, ademais nun ano de eleccións sindicais para nós moi importante, consolidar o noso modelo sindical, avanzar nas empresas, pero iso pasa tamén por facer uso e facer aplicación non só da nosa acción sindical, sino na nosa capacidade de crear organización e de organizar o conflito. Grazas, en todo caso, por acudir. E moito ánimo e adiante, e como dicimos sempre, coa ciga na rúa, a loita continúa.